Volveu a Cambados outra das citas coas que tradicionalmente se despide a festa do Albariño. O acto do capítulo serenísimo regresou ao Pazo de Fefiñáns despois de 2 anos de paro. Hoy recuperamos con enorme alegría la integridad de los actos de nuestra gran fiesta del Albariño. Para Rías Baixas, esta es una de las actividades promocionales de mayor impacto de cuantas realizamos a lo largo del año. Juan Gil aproveitou a súa intervención para anunciar que van encargar un plan director a unha consultora internacional para orientar a toma de decisións da denominación de orixe Rías Baixas. Ademais, o presidente do Consello alertou sobre a normativa de etiquetado na que traballa a Unión Europea. Por ejemplo, la normativa de etiquetado, ahora mismo en vías de aprobación, es solo una de las medidas contrarias al vino que se pretenden implantar en toda la Comunidad Europea. De prosperar, como nos tememos que ocurra, supondría un durísimo golpe para nuestro sector. Esto es sensato, señores, alguien debería pararlo. No acto recolleron as súas capas os novos cabaleiros e donas do capítulo serenísimo do Albariño. Foron a astrofísica da NASA Begoña Vila, a adegueira María Sineiro, o alcalde Cambados Samuel Lago, o sumiller José Luis Aragunde e o director do xornal El Mundo, Joaquín Manso. Y nos decía el director ejecutivo de Axel Springer que es que le habían dicho que el vino albariño era ahora el mejor vino del mundo. Y es verdad, ya no es solo el mejor vino de la cristiandad, sino seguramente el mejor vino de todo el mundo, ¿verdad, José Luis? En casi cualquier restaurante del planeta al que vayamos y decimos que el albariño es el mejor vino del mundo, ningún sumiller nos va a llevar la contraria. Este ano o capítulo fixo unha mención especial a institucións e colectivos que loitaron para frear a pandemia. Foron nomeados albariñenses de honra. Despois destos duros tempos que nos ha tocado vivir e de todos os esforzos, a verdad que é unha gran alegría poder estar hoxe todos aquí, pois celebrando de novo estas festas e as nosas tradicións, como é esta festa do Albariño. Creo que a miña obriga recordarlles que disfruten estas festas, pero sempre con sentidiño. Non faltou este acto o gran mestre do capítulo serenísimo. Alberto Núñez Feijóo, actual líder do Partido Popular do Estado, desprazouse ata Cambados para presidir a cita. Decatáronse de que o viño e, en especial, o albariño, é consustancial co que somos. O albariño é unha bandeira máis que distingue a Galicia. Na cerimonia entregáronse tamén as follas de prata e recoñecéronse os xóvenes albariñenses e os albariñenses de honra. Antes do acto, unha vintena de confrarías gastronómicas chegadas de toda España e de Portugal volveron encher de cores as rúas de Cambados.